e Burgos 2, Caudal 1. Tempo para a segunda B, tempo para Gustavo Varela. Que tal? Boas noites. Que tal, Óscar? Unha xornada con ese derbi espectacular que non defraudou. Houbo dous derbis, eu creo que non defraudaron ningún dos dous, pero desta tarde foi extraordinario ese partido entre o Racing e o Clube Deportivo Ourense, no que realmente, Tito, viuse bo fútbol, sobre todo por parte do Racing. Sí, a primeira parte do Racing, porque a segunda foi un poquinho máis do Ourense por momentos, pero o primeiro tempo do Racing de Ferrol creo que dá unha medida clara do que é o equipo, un equipo alegre en ataque, con recursos ofensivos, moi dinámico, moi aberto no xogo e que, bueno, dá gusto velo xogar. Chamoume moito a atención os primeiros minutos do partido como saiu o Racing. Sí, o Racing saiu a por todas, un fútbol combinativo, fútbol moi dinámico, e que tivo seu froito os 12 minutos con este remate de cabeza de Rubén Comesaña, un lanzador de primeirísimo nivel como é Pablo Rey, e un remate tamén non menos bo que fixo Rubén. Sí, ademais clavaron dous goles que son prácticamente iguais, non? O primeiro e o terceiro. Non sei como vedes, pero eu penso que o Racing pode aspirar a esa primeira praza da clasificación ao final de Liga. Quen yo diría, porque repetímolo sempre, é un equipo que mantén o bloque, mantén 8-9 xogadores no equipo titular que o ano pasado estaban en terceira división. E que esta xogada é fermosísima, Dani, como chega a Pumar, o lateral esquerdo, despois como aparece Marcos Álvarez por sorpresa, realmente fútbol de seda. Eu penso que son os tempos que vivimos un pouco, Gustavo. Os xogadores moitas veces prefiren un clube serio na terceira división que outro máis arriba, non, Tito? Coincido 100% co que dis. Bueno, este foi un momento... Esta imaxe é arrepiante. Sí, momento moi apurado. Pensábamos que podía ser máis grave o problema de Dani. Eu cando estaba vendo o partido e vin así a Dani como se queixa, que é un xogador que non se queixa nunca, é dicir, é dos típicos xogadores que si se queixa que ten algo. E cando estaba vendo as imaxes e a cara, eu sinceramente pensei que había... Eu penso que todos, non pensamos o mesmo, que había sido moi grave. Que acababa a temporada. Sí, sí. Algo de ligamento. Afortunadamente, despois dirá o él, afortunadamente, unha subluxación de rótula. É que, mira, claro. Que os xestos eran terribles, Despois xa, cando vimos esta imaxe, verdad? Sí, aí foi cando todos pensamos, bueno, pois igual hai sorte. Tranquilizador. Pois houve sorte. Xa o médico puxo a rótula no sitio. Bueno, isto é como cando se lle sei a alguén un ombreiro, non? Un cóbado. Ainda así, vai ter que fortalecer a zona, non será cousa, non o veremos xogando, supoñemos que en unha ou dúas semanas. Pero a diferenza diso a unha operación de ligamento, terrible. Bueno, estas son oportunidades do Ourense, aquí mesmo se pediu penalti, vese como a falta comeza sendo fora da área, despois o lanzamento que chapa Camacho, e un Ourense que se meteu no partido na segunda metade. O Ourense que cambiou a maneira total de xogar, Tito, pasou a xogar con tres atrás, moito máis ambicioso, e conseguiu o froito pois no primeiro minuto. Sí, xa nos últimos minutos da segunda parte co troco que fai Luisito, querendo darlle ao equipo unha dimensión distinta, xa deu síntomas de melloría no xogo. Posiblemente o Racing que a baixa de Dani tamén o notou, non? Foi unha conxunción das dúas cousas e se veu aí un Ourense que, bueno, que demostrou tamén porque está aí arriba pelexando. O Ourense que se mantén entre os 5 primeiros, o Racing que puido sentenciar con ese lanzamento de falta de Pablo Rey e fixo, cando quedaban 14 minutos pro final, como dicía Tito, o primeiro e o terceiro gol calcados, de manual. Aparece agora Jorge Rodríguez e marca de cabeza. Tamén rematan os pequenos. Sí. Aira, que foi expulsado, así rematou o encontro con Luisito, contrariado sobre todo por eses primeiros 20 minutos. O meu equipo non sei o porqué, espero que non estén afectando os problemas ou que hoxe non lle afectaran os problemas que estábamos tendo, porque non lle encontro outra explicación. O equipo saleu moi descentrado e a balón parado estivemos rematadamente mal. El susto de verte la rótula fuera y la verdad que tenía bastante dolor, pero bueno, el doctor me la colocó y todo va mejor, ¿no? Non sei que pasaba, Gus, esta fin de semana, que estaba todo o mundo un pouco revolucionado. Xa se sabía que entre as dúas afeccións, xa dende o ano de terceira división, había rivalidade, máis alo do Deportivo, moitos antidisturbios, cargas policiais, algún ferido. Bueno, ao final a cousa non pasou a maiores, pero son imaxes que non queremos ver nun campo de fútbol. Pois nada, que non se repitan, calma para todo o mundo.
E como bien dicía Gustavo antes, houve dous derbis galegos, outro o sábado que disputaron o Celta B e o Coruxo, onde vimos un dos goles da temporada. Ese se o marca Messi, Tito. Estamos aínda vendo repetido en todas partes. A verdade é que sí, fai unha conducción desde o seu propio campo bonita e, además, como define, Aitor, verémolo de contado. Si, non adiantemos acontecementos. Para quen aínda non puidera ver o gol de Aitor Aspas. Foi o 1-3. Antes adiantouse o Celta B con esa saída de Fernando, está máis rápido Taylor e asiste Aitor García que marca o 1-0. Adiantábase o Celta B, era un partido moi importante para o Celta B, para sair deses postos baixos, para poñerse nunha situación cómoda e para o Coruxo que viña de gañar no derbi diante do Compostela e sumar 2 vitorias, como así foi ao final, sacaría o de postos de descenso despois de moitísimas xornadas. Ademais, con bo fútbol, o Coruxo, bueno, creo que está empezando a notar ese cambio, a inclusión de novos xogadores. Mateo lle dá un puntiño de... Oscardo e Mateo son fichaxes para a categoría de moito nome. Moi ben, o que pasa é que ao final sempre aparece Antúnez. Antúnez. Que é o que aparece sempre, non? Que é o que marca. O terceiro gol foi moi bo, mellor, pero este primeiro gol tamén a combinación... Este gol é moi de Barça tamén, Esa combinación, fainan Xavi, Iniesta e Messi. Mateo, aí está Antúnez... É que facía moito tempo que non se veía o Coruxo, vamos a decir, temporizando cerca da área rival, combinando 2, 3 veces, bueno... Non sei se non será, Tito, a confianza que dan as vitorias. O Coruxo levaba moito tempo sen gañar, gañou a pasada xornada, e iso parece que libera un pouco... Sí, claro que axuda moitísimo, ademais. Si o que faz non me acompaña de bons resultados. E que a sorte acompañe, porque lanzamento de Antón que vai ao traveseiro, prácticamente na seguinte xogada, un gol desafortunado en contra do Celta B, con esa cesión involuntaria que aproveita Antúnez. A sorte tamén no fútbol fai moito. E aquí a sorte estivo co Coruxo nesta xogada. Sí, pero xa estaba buscando, porque eu cando recibo o gol pensei, non vai a poder sair da situación, pero foi crecendo no xogo e creo que acabou sendo superior. Por certo, unha xogada que comezara Aitor Aspas, unha xogada na que Aitor Aspas chegara á liña de fondo e meteu o pase atrás. Outra oportunidade pro Celta B, que igual mereceu máis, mereceu ir co partido igualado ao descanso, esa ocasión aí non chega David a última hora, e no segundo tempo, atención a esta xogada, recibe aí Aitor Aspas a 60 metros da porta contraria, vaise de 1, de 2... de 3... Pensen que vai de Blaugrana, que se chama Messi. De 4, de 5... Chega diante do porteiro e marca o gol da temporada. Para min sí, para min é o gol da temporada todo agora no segundo. E gañase o cartón amarelo por dar ese patadón. Eso ven a un xogador que foi expulsado polo mesmo, Pues eu creo se o árbitro expulsa a Aitor Aspas despois de marcar ese golazo, é para sancionar, sinceramente. Un gol absolutamente increíble dun xogador que ata agora en Liga só disputara 7 minutos. Primo de Iago, Aitor, esa familia, bueno, que se monta un equipo de fútbol sala. Sí, decir, un de fútbol sala xa chegaban, Sería, ou incluso de fútbol 7. E despois, máis oportunidades pro Celta B, con ese disparo que foi a cruceta, bueno, un derbi bonito, o derbi que se viu en Barreiro e que rematou coa victoria do Coruxo e co protagonismo de Aitor Aspas. Sí, un gol para ayudar al equipo, ¿no? Que estábamos apretados con 1-2 y bueno, para estar tranquilos, 1-3 y una victoria que hacía falta los 3 puntos. Sensacional ese golazo de Aitor Aspas, do mellor do que levamos de temporada. Tamén foi bo partido de San Lázaro, sobre todo porque gañou o Compostela. Marcou 2 goles Joselu seguirá, non seguirá, un sin vivir, porque agora parece ser que hai un equipo belga que ofrece un bo contrato a Joselu. Bueno, é o que se fala nos medios de comunicación. Ese Carlos García Verdugo, un sin vivir igual exagerar un pouco. Pero bueno, sí que estamos todos pendentes. 15 goles leva, o pichichi da categoría. 15 goles de 29 do Compostela, o 55%. Sí, non está mal, a verdade é que os números son espectaculares. Sería unha baixa moi sensible. Aí estamos a ver o 1-0, marca Joselu, tamén lle deu tranquilidade ao Compostela, que chegaba despois de 2 partidos seguidos perdidos e non se lle podía escapar a derrota neste encontro. E ademais, despois da vitoria do Coruxo, comezaba a xornada en posto de promoción de permanencia. E a Bofé que o mereceu, pero outra vez puidolle pasar o mesmo de moitas outras xornadas. Perdoa.
Sí, a dinámica casi o acaba pagando. é que un equipo que é capaz de ter 6, 7 situacións de gol por partido, pero lle está costando a definición. Aí gol anulado, Compostela, gol por fora de xogo, e despois máis oportunidades, é que se repite o guión. Sí, estamos a ver as imaxes seleccionadas pola nosa compañeira Rocío, que era que estaba no partido, e que dan fe de que o Compostela puido marcar bastantes máis. O Compostela, sobre todo na súa casa, é un equipo moi forte. De feito, as 6 vitorias da temporada foron 6 triunfos en San Lázaro. Outra ocasión clarísima, e que parece increíble que o Compostela non pechara antes o partido e acabou non pechando nesta xogada de penalti. Bueno, Penalti daquela maneira. nova denominación para os penaltis inexistentes, penalti daquela maneira. E o penalti que transforma a Joselu no 2-0. Pero a tranquilidade en San Lázaro, iso é algo imposible. O Marino marcou o 2-1, o gol marcado por Pevida, e houve que sufrir ata o último intre. O Compostela sumou a vitoria, e ao final do partido preguntábamoslle a gran dúbida, se seguirá ou non Joselu, non nos sacaron de dúbidas. O rapaz está tranquilo aquí, o club está moi contento con él, e o que sí podo confirmar é que o Compostela non nin tuvo durante toda a temporada ningunha oferta, nin ningún acercamento por parte de ningún club. Estou tranquilo aquí, estou ben aquí a gusto e se chega serán cousas que ten que valorar tanto o presidente como a xunta directiva. Outro partido moi atraínte para a vindeira semana este Avilés Compostela. Redes sociais, Carlos. Ben, pois sobre Joselu, pregunta Marcos agora mesmo. Tito, credes que Joselu está ao seu máximo nivel, que chegará a ser alguén no mundo do fútbol? Non teño dúda de que ten que ter a oportunidade de xogar unha categoría profesional. É dicir, que polo menos teña oportunidade. Sí, e creo que E logo que demostre. Ben, preguntábamos antes sobre se o Racing debe agora aspirar a ser o campeón de grupo na segunda B. Hai de todo, hai quen di que sí, que por opción sí que debe ser. Moita xente pide paciencia, pouco a pouco, haberá que esperar as últimas 4 xornadas. Algún di que con Manu Barreiro ten moitas máis opcións de quedar primeiro. E seguen chegando algunha mensaxe aínda sobre o que preguntábamos antes, sobre se Renela ten un pouco que marca a dependencia do Lugo. Sí que din que hai moita dependencia de Renela, e moitos agradecementos tamén para Valerón aínda no Deportivo. Como para non acordarse do fútbol de Juan Carlos Valerón, do mago. Grazas, Charlie, polos twitters, polas redes sociais, antes de seguir a clasificación de segunda B. Para que vexan como están as cousas, temos os dous Racings aí encabezando a táboa, o de Santander con 41 puntos, o de Ferrol con 40, e tomando esa boa vantaxe respecto ao Guijuelo, que ten 36, e Oviedo, que ten 35, e aspirando a todo aínda